Eu creo que falta seriedade, falta rigor e un compromiso claro. Hai casi un mes que nos convocaron a unha xuntanza, vamos a ter a próxima xuntanza nesta semana, non temos ningún tipo de documentación, non sabemos que vamos a abordar nesa reunión, non me parece unha forma seria de abordar un tema tan importante e, sobre todo, o Partido Popular non deu resposta ao documento que lle enviou o BNG con propostas moi claras e moi concretas. A derogación do decreto do plurilingüismo por un novo decreto que nos permita que o galego deixe de ser unha lingua de segunda, que se convirta a escola nun elemento fundamental á hora de manter a lingua, que apliquemos o gran acordo que sai sobre a lingua, porque hai que recordar que en Galiza xa temos un gran acordo sobre a lingua, chamase Plan Xeral de Normalización Lingüística, e o que hai que facer é aplicalo. Os seus obxectivos teñen plena vixencia. Nos o que lle propoñemos é que pactemos a aplicación desas medidas con recursos económicos suficientes. E tamén é clave pois, que teñamos uns medios de comunicación público que cumpran co galego, que atendan especialmente ao público infantil e juvenil, que xeneren toda unha acción, porque é unha ferramenta moi potente para a normalización do idioma e non pois, a situación que temos na actualidade, onde o PP até quere que a TVG, que é a única televisión que emite en galego neste país, deixe de selo, unha televisión en galego. Paréceme que estos son cuestións de mínimos nun momento no que estamos en emerxencia lingüística e o Partido Popular terá que decirnos se acepta ou non estas propostas e iso definirá se todo este proceso é un paripé, era simplemente buscar unha foto ou se hai unha intención real de cambiar a política lingüística que é o que se necesita neste momento.